propostas culinarias diversas e sorprendentes. Xantar permítenos sentirnos críticos culinarios por uns días e, sobre todo, degustar pratos e produtos espectaculares nun mesmo espazo. É como ter un anaco da gastronomía mundial concentrado nuns poucos metros cadrados, todo un luxo. En Galicia, o turismo é un motor importante de desenvolvemento que conta coa calidade da nosa cociña e coa enoloxía como aliados fundamentais. Como conselleira do medio rural, quero subliñar tamén que é un excelente escaparate para o campo galego, xa que contribúe a fixar poboación e permite que o rural siga empedrando e prosperando. Somos unha comunidade que pode presumir deses 36 selos de calidade, situándonos como a terceira de España neste ámbito, aos que se suman moitos dos outros distintivos, como pode ser a artesanía alimentaria ou o selo do Graega, deses alimentos